Federico Pérez nace na Alemanha en 1976, aínda que crece en Mazaricos. Estuda Filoloxía Galega en Santiago de Compostela. Ao rematar os estudos, pasa a traballar como asesor lingüístico na serie Mareas Vivas. Federico Pérez vai facendo carreira no sector audiovisual non só como asesor lingüístico, senón tamén como guionista e intérprete. Traballa como actor no programa de sketches Ergalicia, na serie Padre Casares, aínda que o papel que máis o populariza é Moncho, en Era Visto. Quedamos con el na facultade onde estudou en Filoloxía Galega. Falamos da súa traxectoria profesional, dos sotaques galegos, da ficción e tamén da realidade que hoxe se vive no audiovisual galego. Nazo na Alemanha, son fillo da emigración, como o 90% ou moitos e moitas galegas e galegos. Meu pai é de Salamanca, anda carallo, pero pouco me quedou a min dese sangue. No, bueno, si algo si yo. Pero a miña primeira parada, despois de vir da Alemanha, foi Vigo. Estivemos como un ano en Vigo, pola rúa Torre Cedeira, meu pai traballaba vendendo potas, pero el sempre traballou na construcción e sobre todo na pintura, no mundo da pintura, a brocha gorda. Entón, propixo a miña nai, por que non volvemos para a túa zona, para a túa terra? E así fixemos, instalámonos en Mazaricos, non exactamente na aldea de onde é oriunda a miña nai, en Josolfe, senón a 5 kilómetros, Pino de Val, non? Que é unha das dúas localidades, Pino de Val e a Picota, son as localidades así máis cabeceiras do concello de Mazaricos, que non me oigan os de San Cosme porque me matan. Ata os 10, 11 anos estiven ali, en Mazaricos, bueno, pois claro, márcache, porque son as túas primeiras vivencias, as primeiras falcatruadas, bueno, pois todo o que non debes facer de pequeno, que é o que faz, que é como se aprende na vida, non? Facendo o que non se debe. Cando meus pais montaron o PAF, estamos falando do ano 86, bueno, eu tiña 9, 10 anos, ainda non, claro, estaba por ali, eu axudaba a limpar, pero non porque era un ambiente máis de noite. Nesa época, pois ponlle que houbera 20 casas, 12 eran bares. E moitos eran dos teus amigos, entón, pois, Manolito tiña un bar, Óscar tiña a panadería, que tamén era bar, entón, pois, estabas moito nos bares, os parques que había eran eses, non, polo menos ali, ou polo menos era onde íbamos nós. Entón, pois, claro, que che marcache moito, pa ben e pa mal. A parte da taberna que hai en Era Visto, non, que é o Puscas, hai moita taberna, non, moita filosofía, sabiduría, conversa de taberna na nosa forma, un pouco tamén no humor, no que eu me sinto máis cómodo, o que practico máis, pois hai moito deso, non, de moita ironía, moita retranca, moitas dobles intencións. Bueno, eras pequeno, pero oías, non, como conto nos monólogos a veces, pois, un bebía o que había ali na taberna, bebía de todo, non? Bebía física e moralmente. Marchei para Herbón, para o seminario franciscano de Herbón. En agosto facían como un campamento para ver se che gustaba o sitio e tal, e claro, en agosto había piscina, xogabas, non facías nada, eu quero vir para aquí, pero bueno, despois xa, cando chegou setembro, pois xa cambiou a cousa. Que un día colei así e tal, unha radio pequena, un transistor así pequeno, porque a mí encantaba escoitar a radio. Gustábame moito o xornalismo deportivo, entón era o meu dios. Eu quería, dixo, algún día quero traballar nesto. Nunca fun eu alá moi bo estudante, entón para entrar en xornalismo facía falta unha nota algo elevada que eu na tiña. Entón, pois, acabei facendo Filoloxía Galega. Dixo, bueno, pois mira, joder, pois é o meu idioma. Viña de estar 3 anos en Vigo nos que coqueteei bastante co castelán, por
eran anos de adolescencia nos que tiñas que adaptarte un pouco ao medio no que estabas, non querías ser rexeitado e tal. Eu seguía falando, 50-50 falaba, pasa que, bueno, pues tamén, porque decíanme, es que tienes un acento tan raro, e dicía, bueno, vos non vos oídes, pero vos tamén. O que sempre me tiraron moito foron os idiomas, non tanto como o idioma en sí, senón os acentos. Encantan os acentos, encantanme, non? Teño facilidade para reproducilos, non teño nin idea de inglés, pero gústame reproducir o catalán, encántame. Entón, pois, bueno, nesa parte estaba cómodo, porque oía xente de todos os tipos, e gustoume, bueno, pois foron uns anos maravillosos aquí, a verdad, que con xente de aquí levo grandes amigos, grandes mestres que me meteron aínda máis querencia pola fonética, que despois me levou a outro lado. Entrei en Mareas Vivas grazas a Rosa Moledo, a asesora lingüística da serie. Eu acabara a carreira e chamoume Rosa e dixome, mira, que vai haber unha segunda unidade de rodaxe, non? Había, claro, do tipo que se che bota o tempo en riba e non dá grabado todo, entón habilitas como unha segunda unidade, non? Máis pequena, fai falta, pois claro, un asesor lingüístico para esa... E dixo, que, animaste? Eu, carallo, veña, va, pa diante. Alá marchou pa Laxe con dicionarios, con tal, con tumba. O segundo día xa ves que non che fai falta, pero, alá fugueu. Entón, os primeiros días, pois claro, estaba aí pendente, entón chamaba a Rosa por cada cousa. É que Miguel de Lira dixo isto, e tal, entón, nada, ti tranquilo, vaite amoldando ao tema, son todos maravillosos. E, bueno, efectivamente, para min foi a gran escola. Mareas Vivas foi a gran escola. Claro, imagínate, en Deportiva pagaronme, pois traballar con todos. Eu ali, claro, eu dicindolles como tiñan que decir, pero sobre todo poñendo a orella todo o que podía, e aprendendo, e claro, como tamén a mí me gustaba, me tirábame así a ver na payasa que sempre tiven, pois xa empezaron a decirme, ai, mira, hai unha secuencia, querela facer ti e tal. E xa empecé, a miña primeira secuencia foi con Mela Casal, ela facía de alcaldesa, eu facía de mariñeiro, que, bueno, a verdade que iso sempre ten vixencia, intentaba convencer para ir nas listas, é algo que pasa sempre, un alcalde intentando convencer a un veciño que ten influencia para que vaya nas listas, iso pasará sempre. Entón, pois así empecé. Nesa altura tiven a sorte, porque eu tamén botaba así un pouco de cara, creo que tamén é un pouco que hai que botar na vida, así, pedinlle aos que levaban o guión, bueno, pois así se me facía unha proba para facer diálogos, non? Así bueno, pois deronma, funcionou, pois tamén fixen así os diálogos de algún capítulo tanto de Mareas Vivas como de Terra de Miranda. Aire Galicia, que foi previo, tamén para min supuxo un antes e un despois, non? Aí houbo os zopilotes, eles dicían, joder, hai que facer algo. Entón, bueno, foron aqueles 4 anos do bipartito nos que Galicia se produciron afortunadamente, non digo máis cousas, pero polo menos abriuse máis o abano, non? Ampliouse o foco e fixéronse máis cousas. Entón, pois, naceu Aire Galicia, un programa de sketches fantástico, maravilloso, así máis gamberro, no que tamén tiven a sorte de coñecer a outro que despois se convertiu nun gran amigo e irmán maior, como a Morris. Pagáronnos por pasalo ben, e por aprender, e por rirnos, porque nos ríamos, porque había días que había que parar de gravar do que nos ríamos. Eu, para moita xente, son Moncho, o de Padre Casares, e Josito, o de Era Visto. O sea, mesturan, fan un crossover de personaxes. Nós podemos decir que lle gustábamos a nenos de 3, 4 anos e a xente de 80, 90. Un día vamos decir Xerardo Fernández Albor, presidente da Xunta de Galicia, que ás 9 da noite paraba para ver Era Visto. Bueno, pois a todos, tiñamos tamén
tocábamos en todos os paus do espectro social. Creo que no mellor momento, ou polo menos no de máis produción, ou no de máis base e industria audiovisual aí en Galicia, que é agora, é o momento no que menos ficción se produce na televisión de Galicia. Polo menos para emitir na televisión de Galicia. Agora, con esta plataforma, pois sí, pero creo que non se está cuidando. Creo que estamos descuidando aí a unha xente que o seu referente é a tele. E a tele sigue sendo un vehículo dinamizador lingüístico e cultural que recolle o Estatuto de Autonomía de Galicia e os estatutos da tele, non? Entón, descoidamos eso. É xusto o momento máis álxido de produción e de éxito. Ti vas por aí, vas a Madrid ou vas onde sea, chegamos algún de nós e hostia, os galegos que ben traballades, que fácil é traballar con vós, todo. E ves, hai éxitos, Rapa, Cuñados funcionou, o meu Dios veña, vale, moi ben. Agora vamos a producir, pero tamén en galego. Non, bueno, Cuñados era en galego e funcionou, pero quero dicir, sí, series para Movistar, ou series para outras plataformas, sí, veña, porque nas facemos en galego tamén. Eu entendo que sí, que como case todo o xerme está en Madrid, pois en Madrid, pois sigue se vendo, pero bueno, joder, hai pouco estreouse, sigue en Movistar La Mesías, hai xente que falan catalán, que non todos falan galego. Bueno, pois, afortunado ou desafortunadamente, a nosa sociedade galega é así, hai castelán falantes, tal, temos hai unha lousa, digamos, do castelán importante, que digo sempre, logo os demais, os de fora, que pensarán que somos parvos, o sea, temos un idioma, pero falamos noutro. Non, pero vos tendes o galego, sí, pero bueno, como tamén sois castellanos e tal, sí, pero tamén temos o galego, non? O galego é como o idioma é como un brazo, córtancho, e podes seguir vivindo, pero a túa calidade de vida non vai ser a mesma. Creo que ao mellor o que se puido normalizar é o efecto contrario, non? Utilizar certos fenómenos lingüísticos para irse ao mellor a algo máis chabacano. Non vou dicir rural, porque o humor rural é do que eu veño, o rural non é unha pexa, non é un problema, todo ao contrario, o rural é de onde vivimos todos. Pero creo que non se aproveitou eso, ou polo menos non o vexo en ningunha produción onde se utilice pois eso, o idioma para decir, coño, pois mira, na Mariña falan así, hai unha serie ambientada ali e falan así, é tan válido, tan lícito, tan normal como a calquera outra das variedades. Houbera eses casos destes xornalistas que quixeron utilizalo na TVG, bueno, se lles dou o toque, non? Claro, entendo que ao mellor aí, bueno, eu non o faría, entendo que ao mellor aí estamos falando de rexistros diferentes, ao mellor igual nun telexornal tes que utilizar ao mellor un galego estándar fonéticamente, pero claro, a esa xente que proíbe o uso do seseo e da geada e decir moito e truita nun telexornal ou nun espazo, digamos, de divulgación ou algo de redacción, tamén lles diría, bueno, pois, se te fixas neso, fíxate nos presentadoras de telexornal que teñen unha fonética na que non hai 7 vocais, na que non hai enevelar senón alveolar, perdón, na que as interrogativas están feitas en castelán. Claro, onde está o baremo? O baremo ten que ser para todos. Que ao final, como non haxa unha dirección xeral de política lingüística que poña as bases, unha Consellería de Cultura, de Educación, que tire por aí, por eso, unha TVG, bueno, pois eso, uns medios públicos, ao final aí é onde está todo, é o que escoitamos hoxe en día, a xente nova, pois igual non escoita ou non ve tanto a tele, nin a radio, tal. Bueno, pois entonces preocupémonos porque os podcasts vayan ben, porque, bueno, pois as iniciativas privadas
pois teñan a axuda necesaria pois, desde a administración para que, bueno, pois, para que falemos o mellor posible. Esa é a pervivencia do idioma, o resto son historias. Os grandes temas, o amor, a morte, o desleixo, a emigración, cóntanse pois, desde o drama, non? Desde o... Bueno, é unha forma de contalo. Eu non lle quito... Cantas comedias nos contaron cousas terribles, e tal, chegaron. Ti presentas un proxecto de comedia, está puntuado máis baixo que pois, hoxe en día que o novo cinema, que evidentemente co tema da igualdade entendo que hai que fomentar pois eso, bueno, pois eso, que a muller teña máis presenza na tal, eso é fundamental, vamos, un feminista puro, tal. Pero, por exemplo, no tema drama-comedia, non entendo. Non entendo porque igual nas bases non ven refletido, pero a hora de cando o comité se reúne, di, bueno, unha comedia. Ten un pouco ese prurito, penso que se foi xeralizando un pouco a todo, pasa nos premios e tal, e despois, sin embargo, a sociedade, un pouco as masas, non, ou a sociedade máis xeral, ou todos, a parte menos intelectualizada da sociedade, os que máis consumen tele, ao mellor non tanto cine, pero son máis comedia que outra cousa. Nós quixemos facer Cuñados. A nosa idea, porque Cuñados realmente naceu dunha proposta de Miguel de Touria e máis miña, despois de vir de facer Os Fenómenos, con Zarauza, dixemos, joder, que sería desta xente, non? Despois do crack da construción, que sería desta xente para reciclarse na sociedade, no traballo, que farían? Entón pensamos unha idea que se chamaba Autónomos, non? De Fenómenos, Autónomos. E propuxémola, tal, e ao final, bueno, foi derivando en mil cousas e acabou en Cuñados, que non ten nada que ver, pero nós, desde o principio, queríamos unha comedia un pouco máis negriña, algo máis oscuro, un pouco máis que tocara... Pero, bueno, acabou sendo así, e ben, tamén, pasámolo tan ben, e funcionou tanto que fixámoslo a segunda. É como todo na vida, hai graos, non é nin blanco nin negro, hai comedia, e hai drama, e melodrama, e merda, con perdón. A comedia está para rirse sobre todo de nós mesmos, de sacarnos dramatismo, porque temos esa tendencia, o ser humano tamén, a pensar que somos moi importantes, sí, home, claro que somos importantes, sobre todo, creo que eres importante cando eres importante para alguén, para un amigo, para un familiar, ou para alguén que lle podes alegrar a vida, pero non somos tan importantes. Entón, eu creo que a comedia eso faino perfectamente. Non, falar do patéticos que podemos chegar a ser, que somos, rirse dun mesmo, é iso, desdramatizar moita situación, non? Falar pois eso, porque non podes facer humor do holocausto, dos campos de concentración e tal, eu non me estou rindo das vítimas, nin moito menos, non, máis ben estou me rindo dos verdugos, que é o que hai que facer, rirse dos que fan o mal para, bueno, pues, para jodelos, de alguma maneira, non? De Parrocho sempre, se rimos, os malos perden. Para iso está a comedia, que para min é moi sanadora, moi sanadora. Penso que para a xente tamén, claro, desconectas, unha boa comedia tamén che fai pensar, tamén é crítica, eso é o que che decía de Cuñados, podría ser máis crítica aínda, máis, non? Porque moitas veces dices, joder, pero a que ven isto? Por que? Home, pois isto a mellor ven para que vexas que detrás disto hai outra cousa, non? Pois que hai unha trama de trata de non sei o que sea, non? Sí, pero joder, pero estás te rindo deso, sí, estou me rindo para que a xente vexa que aquí hai un problema. Estás actuando máis do que ti pensas, todo é actuar, todo é ir a un bar no que non che gusta o camareiro, pero vas porque quedaste con alguén, estás actuando
non lle falas a ese camareiro como lle falarías a outro, hai unha certa predisposición, non? Que é un pouco actuar é eso, que cando se di, joder, tío, molas porque eres natural. Bueno, me son natural proxectando para fora, pero para dentro teño os meus procesos tamén de creación e tal, non sei cales son, pero por aí andan. Cando no momento que temos que ser máis payasos, non, de nenos, de adolescentes, estamos aí como co freno de man, pendentes de non chamar a atención, de non podo facer isto, tío, ese medo ao ridículo, non, e tal. Eu nunca tive un moito, afortunadamente, non sei por qué, nin por que non, entón iso tamén me axudou. Pero está aí, está aí. Eu, no fondo, son máis vergonzoso e introvertido do que parece, pero eso eu creo que tamén foi unha forma de espolearme a sacar, a decir, veña, va, hai que enfrentarse a isto, hai que facelo. Eu digo ya ás nenas, elas din, bueno, papá, cala a boca, tal, non sei que, tal. Ti agora falas moito, pero tal, pero eu por iso lles digo, joder, id ao teatro, id ao cine, ou facede teatro, ou facede cousas para desinhibirvos, para soltarvos, porque vai ser mellor. Ides, levade o traballo feito xa de antes.